Este fin de semana os afeccionados ás motos teñen unha cita na pobra do Caramiñal onde se celebra a sexta concentración moteira sin frenos. O 12 e 13 de maio desenvolvese na pobra do Caramiñal a sexta concentración moteira organizada polo motoclub sin frenos coa colaboración do Concello. Agárdase a participación de 400 moteiros que se chequen ata a vila. O sábado ás 4 abriránse as inscripcións e a continuación realizarase unha exhibición de entrenamentos a cargo da Escola de Pilotos KSB Sport. Teñen gran variedade de actividades e bueno, eh, que se celebran ao longo dos dous días e se espera unha gran participación, eh, pois aproximadamente 400 motos eh, o Concello da Pobra do Caramiñal pois, eh, colaborou en todo aquelo que, que, que pudo e que foi pedido polo club, no? pois, por exemplo, en medios logísticos como balados, tamén de organización a policía local, eh, uso do, do polideportivo, apoio da policía local durante a celebración do evento, pois en cruces e, e organizando un pouco non? As cinco e 30 terá lugar a Ruta Moteira, con pinchada e a 8 a corredoira Stan Rider. As 10 dará comezo a CEA. Empezaríamos o sábado a partir das 4 da tarde as inscripcións para todos os moteiros que queran participar. Esas inscripcións constarían de 30 euros. En elas irían a comida, ceas, desayunos, rutas, todo con pincheo. Teríamos tamén, a partir das 12 da mañán, o adestramento dos nenos da escola de KSB, donde estarían todo o día hasta as oito da tarde. A partir das oito da tarde tendríamos o estún, que sería na Rúa Castelao, donde facería cousas camoto que, en principio, neste pueblo nunca se había traído. Haríamos rutas ás cinco da tarde, hasta Porto do Son, donde tendremos un picoteo no Valverde, o domingo teríamos outra ruta, todo por noia, por todo son, e tamén teríamos outro picoteo. Pola noite festa, con condillén, hasta que o corpo aguante. E nos deixa xente, claro. A festa continuou o domingo. Ás 10 da mañá, co almorzo, ás 11 e media, unha nova ruta con pinchada e ás 2 e media celebrarase un xantar. Durante o cal, habrá un sorteo de agasallos. Bueno, e eu só me resta pois invitar a todo o povo que veñan a disfrutar da nosa cesta, agradecer ao Concello a súa colaboración e a todas as persoas que están asudándonos para que a nosa cesta pois este ano pois sexa todo un éxito. Así que nada, moitas grazas e, e animar a que todo o mundo se acerque por ali a disfrutar pois de, de todas as actividades que, que temos organizadas. O prezo de inscripción é de 30 euros.